Moi boas, María. Hola, Marina. Vamos ver que presentamos hoxe. Hoxe presentamos algo moi coñecido, pero eu creo que é máis coñecido por polo cine, película, polo cine que pola literatura, que polo libro. Bueno, pois O planeta dos simios de Pierre Boulle, eu creo que este autor tanto esta as dúas obras máis coñecidas del son O planeta dos simios e máis A ponte sobre o río Kwai. E as dúas levaronse ao cine. E as dúas foron levadas ao cine, por iso mesmo. Uh-huh. A historia, bueno, pouco ten que... pouco temos que decir, porque no, a xente supoño, normalmente coñece. Pois pues, sí. alá polo ano 2500, pois creo que son dous científicos e un xornalista, e un mono, porque tamén vai un mono, e viaxan ao espacio a investigar, a ver si un... Hai catro países que rodean... catro planetas que rodean a outro, pois si son habitables, si se parecen algo a Terra, supostamente son algo parecidos a Terra, entonces van a investigar si poden ser habitables. E entón desembarcan ou aterrizan, non sei moi ben como decilo, isto do espacio, nun sitio chamado Soror, e ali, si é certo, a primeira impresión é que é todo como na Terra, Solo que hai un pequeno cambio, porque ali os que dominan non son os humanos, sino que primates, son precisamente monos, os simios, o os planeta simios. Dos simios. E por iso é o planeta dos simios. Eu non sei que pensaría Pierre Boulle da segunda e a terceira parte despois do planeta dos claro, simios. Xa, non sei se estaría de acordo ou non como evoluciona ao principio da súa novela, non? Unha novela que se levou ao cine, que por iso foi moi coñecida, que non sei, supoño, bueno, non dixemos, Factoría K trae a traducción ao galego da man de Antía Beres Gesto. Por eso creo que é interesante que unha novela que ademais ten misterio, porque están aí os simios e sobre todo o final, que é moi impresionante. Entón vámola a aconsellar e sobre todo unha cousa, que a lean en galego. Eso tamén é moi interesante. Pois xa saben, vamos a viaxar no tempo e a viaxar no espacio. Vamos a ir ao planeta dos simios. Xa o saben, en galego. Gracias a Factoría K de Calandraca.